Vamos. As lochas abortistas da Coruña deconstruímos o legado do Tibu. E construímos o noso propio legado, o legado das parrochas. O legado das parrochas! Tedes que sair á rúa cos vosos mandís ou co que vexades e escribirvos unha frase no corpo, nunha camiseta, nas bragas, nos gallumbos, berrar ben alto unha consigna feminista, esa ou outra. Non valen espacios privados, ten que ser sempre en espacios públicos. Grabadios. E decide ben claro a quen nominades. Lerchonas, lurpias, modosiñas, preguntonas, marisabidiñas, camaradas, proxenitores, follamigos, follamigas... A ver, non deixedes que vos vexan como machirulos. Molládevos pola loita feminista. E como non o pagades, trolearemos vos ata infamia e incluso colgaremos as vosas fotos na página Machirulos do Facebook. Nominamos. Eu nomino a Raquel Seijas da plataforma porque sempre vais moi mona e a ver se te tiras á rúa e te poñes e te desmelenas. E a Xavi Pizquito de Meiga porque menos teoría e máis rúa. Eu nomino o Grupo Municipal do BNG para que se siga mollando como a toda agora pola loita feminista. E nomino a compañeira da plataforma Marián Ferreiro e nomino o meu gran camarada Manel. Sí, Managatas! Eu, aproveitando tamén esa idea, nomino a Xuxo Vermello, que vaciloume por non cederme a esa merda do legado do Tibu e espero que non nos falle este legado das parrochas. Nomino tamén a Diego Carreira, que me inmiscuiu tamén no asqueroso e parásito do legado do Tibu, e por último tamén a nosa compañeira da plataforma Isabel Ausina, por liarnos nesta aventura de irmos a Vigo o domingo, sabendo que nós coruñentas queríamos facela aquí nesta cidade. Por tanto, veleiban as miñas nominacións. A miña nominación vai para a xente da Casa da Fariña, porque moi ben que sempre usamos o noso espacio, pero queremos que saiades á rúa tamén apoiando a loita feminista. As Non me pienso frejao, porque tiñan que estar aquí con nós, cos mandiros no mercado de San Agustín, facendo o legado das parrochas, e a Chus do COF, por compañera da plataforma, e tampouco a vexo hoxe aquí na rúa, que sempre está aí artellando coas artistas. Pois eu nomino a Alicia Alonso, que tiña que estar hoxe aquí con nós, a Isabel Risco, que tamén me nominou para o legado do Tibu, e terá que pagar, non, algún día, e a Samuel Ben, porque é un encanto de home. Este é o noso legado, o legado das parrochas! Nas nosas conas non manda ninguén! Nas nosas conas non manda ninguén!